Temos que lembrar do vídeo anterior que Roma era unha cidade latina fundada no século VIII a.C. Os romanos desenvolveron unha brillante civilización que durou 12 séculos. Nesta longa historia distinguíamos tres etapas. Como podemos ver na imaxe, a monarquía é a primeira, que vai desde o ano 753 a.C. ao 509 a.C. Despois ven a República, desde ese ano 509 a.C. ata o 27 a.C. E por último, o Imperio, que vai desde ese 27 a.C. ata o ano 476 despois de Cristo. Durante os primeiros séculos da súa historia, os latinos organizaron o goberno de Roma como unha monarquía. Unha monarquía na cal os reis eran elixidos polos representantes das familias máis importantes da cidade, os patricios, que tiñan o máximo poder. A partir do século VI a.C., os etruscos, ese pobo que nos atopamos no norte da Península Itálica, dominaron Roma e influíron nela cos seus avances técnicos e culturais. Os habitantes de Roma, sobre todo os patricios, nunca aceptaron a autoridade dos etruscos. No ano 509 a.C., o último rei etrusco Tarquinio o Soberbio foi destronado por unha rebelión. Deste xeito rematou a monarquía e iníciase unha nova forma de goberno, a república. A república é un sistema de goberno que, polo menos no seu nacemento, tiña o obxectivo de evitar os abusos dun só home, é dicir, dun rei contra o resto do pobo. É un sistema no que os homes romanos, é dicir, os cidadáns, podían, segundo a súa riqueza, votar e ser elexidos nas institucións. Pero temos que recalcar que, segundo a súa riqueza, porque só podían pertencer ás institucións romanas os patricios. A gran maioría da poboación, os plebeos, non tiñan dereitos políticos ou os tiñan moi limitados. Imos centrarnos brevemente en estudar como era a República Romana. A República baseábase en tres institucións: os comicios, os maxistrados e o Senado. Os comicios eran asambleas populares, nas que os cidadáns elexían os maxistrados e aprobaban as leis. Os maxistrados eran elixidos cada ano e exercían diferentes cargos de goberno. Os cargos de maxistrado máis importantes eran os de 2 cónsules. Son estes os que dirixen o exército e o goberno. Outros maxistrados eran o pretor, que era o que impartía xusticia, o cuestor, que era o que recadaba impostos, o edil, que se encargaba de administrar os municipios ao redor de Roma, e que, utilizando un paralelismo actual, sería como o actual alcalde. Cabe destacar tamén o tribuno da plebe, a única maxistratura a que podían acceder os plebeos, e que se encargaba de defender os seus dereitos. Esta maxistratura creouse no século V a.C., cando os plebeos se levantaron contra os patricios polos abusos que estes cometían. Amenazaron incluso con marcharse de Roma. E por último, o máximo órgano de goberno de Roma era o Senado, composto por antigos maxistrados que tiñan sempre a última palabra sobre a política de Roma. Unha vez que Roma sentou as bases da súa república, comezou a expandirse territorialmente. Esta expansión levouse a cabo en tres fases distintas. A primeira, lóxicamente, será a expansión pola Península Itálica. Despois, a expansión polo Mediterráneo occidental e os enfrontamentos cos cartaxineses. E, por último, a expansión polo Mediterráneo oriental e por Europa. A expansión pola Península Itálica produciuse entre os anos 500 e 250 a.C. e enfrontou aos romanos contra numerosos povos, como os etruscos ou os gregos do sur da península. Unha vez conquistada a Península Itálica, iniciaron a súa expansión polas principais illas que se atopan ao redor da península. Illas como pode ser Sicilia, Córsega, Sardeña. É neste momento cando nos atopamos co maior enfrontamento da época republicana entre Roma e Cartago. Os cartaxineses eran unha civilización do norte de África e tiña unha poderosa frota de barcos, e que tamén se estaba a expandir polo Mediterráneo.
Estes enfrontamentos son as chamadas guerras púnicas, porque así era como se lles chamaba os cartaxineses, os punos. As guerras púnicas foron 3, como vemos na imaxe. Duraron máis dun século e tiveron ademais numerosos escenarios. Na Península Ibérica atopámonos probablemente co máis coñecido de todos, os episodios das guerras púnicas. É o enfrontamento entre Roma e Aníbal. Pero, quen era Aníbal? Aníbal era o líder dos cartaxineses, que conquistou a Península Ibérica co obxectivo de conquistar Roma por terra, porque xa a comezos das guerras púnicas os romanos destruíran a frota cartaxinesa. Aníbal, un magnífico estratego, planeou chegar a Roma co seu exército e cos seus elefantes, a pé desde a Península Ibérica, e conseguiuno. Cruzou a pé a Península Ibérica, cruzou os Alpes e chegou á Península Itálica. Este plan colleu por sorpresa a Roma e Aníbal foi gañando batallas ata chegar ás portas de Roma. Aquí atopámonos coa figura de Escipión, o africano, un político e militar romano que ideou a maneira que tiña Roma de frear o avance cartaxinés. Escipión atacou Cartago directamente e iso obligou a Aníbal a abandonar a Península Ibérica e socorrer a súa cidade. Finalmente, preto de Cartago, produciuse a batalla final, que foi a batalla de Zama, que acabou coa derrota dos cartaxineses. Despois das guerras púnicas e coa derrota definitiva de Cartago, Roma xa non atopou ningún enemigo no Mediterráneo occidental e conquistou o norte de África e a Península Ibérica, na cal se enfrentou con outros povos autóctonos que se atopaban nesta zona, íberos e celtas. A conquista da Península Ibérica durou tamén máis dun século e acabou definitivamente xa no Imperio co emperador Octavio Augusto no ano 19 a.C. Nas zonas conquistadas por Roma empezábase un proceso que se chama romanización, é dicir, adaptar a poboación autóctona aos costumes, as leis e ao idioma romano. Esta expansión de Roma durante a República terminou no Mediterráneo Oriental, cando, en torno ao século II e I a.C., enfrontáronse os macedonios e os gregos para acabar conquistando toda esta zona. Pero, en torno ao século I a.C., a pesar desta maravillosa expansión territorial, a República Romana entra en crise. Esta expansión enriqueceu moitísimos romanos, pero, sobre todo, os da clase social patricia e os militares, que se beneficiaron económicamente das conquistas con botíns de guerra, escravos e terras. Isto aumentou significativamente a desigualdade social entre patricios e plebeos e provocou unha serie de revoltas sociais e conflictos, pois moitas persoas pedían un reparto máis xusto das riquezas. En relación a estes episodios, é soado, por exemplo, a rebelión dos escravos. Un escravo, Espartaco, no ano 73 a.C., liderou a máis de 70.000 escravos coma el para librar unha guerra contra Roma, na que despois de algunhas victorias dos escravos, estes acabaron derrotados polas lexións romanas. Nesta situación, o Senado foi cedendo cada vez máis poder aos militares, os cales van comezar a loitar entre eles para facerse co poder, co que houbo varias guerras civís. No ano 48 a.C., un militar, Xulio César, venceu aos seus opoñentes, foi proclamado ditador perpetuo e asumiu os máximos poderes. Un grupo de partidarios da República asasinouno no ano 44 a.C. Tras a morte de Xulio César, iniciouse unha nova guerra civil, na que venceu o seu sobriño Octavio. No ano 27 a.C., Octavio recibiu amplos poderes do Senado e o título de Augusto, que significaba elexido dos deuses. Iníciase así unha nova forma de goberno, o imperio. E aquí, no momento máis interesante da historia romana, imos deixar este vídeo. No próximo abordaremos o comezo e o final do imperio.
Vémonos no seguinte vídeo.